Todos vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria urgente, agradecer a presencia hoxe aquí no Salón de Plenos de veciños e veciñas de aquí do noso Concello, agradecer tamén, como non, a presencia aos medios de comunicación. Vamos a proceder a celebración desta sesión extraordinaria, como dixe. Os puntos da convocatoria son dous. O primeiro dos puntos é o recoñecemento da ausencia da sesión. O que procede neste momento é pronunciarse sobre a ausencia do Pleno e se o exixe o artigo 79 do ROF e o que corresponde. O motivo desta convocatoria extraordinaria urxente é o de solicitar a declaración de zona de emerxencia para o noso municipio tras as intensas choivas e sarabiadas do pasado lunes, día 8 de xullo, e que afectaron a diversas localidades do noso Concello, causando cuantiosos danos en infraestructuras, edificacións, vivendas, mobiliario de todo tipo, viñedos e agricultura en xeral. O exposto, o que solicitou o alcalde é o recoñecemento por parte do Pleno da ausencia da sesión. Entonces, votos a favor da declaración de ausencia. De acordo, moitas gracias. Vamos a ser por unanimidade. E pasamos entón ao punto segundo, que é o expediente 201/2019, que é a solicitude de declaración de zona de emerxencia polos danos sufridos polas treboadas do día 8 de xullo de 2019 no Concello de Monterrey. Neste punto, a proposta da alcaldía para formular esta solicitude é a seguinte. O motivo deste pleno, como xa ben establecido na convocatoria, é o de solicitar a declaración de zona de emerxencia para o noso municipio tras intensas choivas e sarabiadas do pasado luns, día 8 de xullo, e que afectaron a diversas localidades do noso Concello, nomeadamente Infesta, Alvarellos, Vilaza, Guimarei, A Caridade e A Salgueira. Tamén Flariz e Sandín sufriron algún tipo de prexuizos. Segundo as primeiras estimacións, os danos ocasionados en infraestructuras públicas supera a cifra de 1,5 millón de euros. Entre eles, mobiliario urbano, estradas, camiños rurais, pistas forestais, redes de abastecemento, saneamento e depuración, iluminación pública e zonas verdes. Moitas destas infraestructuras foron acondicionadas ou reparadas recentemente. A isto temos que sumar os gastos en limpeza e retirada de entullos, con todos os medios humanos e maquinaria destinados a estes fins. Por outra banda, temos abundantes danos nas propiedades dos nosos veciños. Os danos agrícolas nas viñas foron cuantiosos e non podemos esquecer que é esta a principal actividade económica do noso municipio. Numerosos galpós e cultivos en hortas e invernadoiros quedaron estragados, contabilizándose incluso a morte de varios animais. Foi tal a intensidade das riadas que tamén se produciu o derrube de algunha edificación e noutras a súa estructura quedou afectada seriamente. Tamén foi frecuente o asolagamento de baixos e conseguinte destrozo de mobiliario e electrodomésticos, ao estar en moitas edificacións a planta baixa habilitada como vivenda, vehículos e maquinaria diversa. O importe destes danos é, ao día de hoxe, imposible de valorar, ao estar aínda os veciños facendo o reconto das perdas e aínda sen comunicar ao Concello. A delegada da Xunta en Ourense, o conselleiro de Medio Rural, o subdelegado do Goberno e técnicos da Deputación Provincial de Ourense visitaron onta zona, polo que xa puideron comprobar in situ os efectos catastróficos desta virulenta treboada. Dende o Concello xa se informou aos veciños para que comuniquen as incidencias, danos e perdas sufridas nas súas propiedades ou en infraestructuras públicas que lles afecten. Tamén se puxe a disposición, dende as oficinas municipais, un servicio para o rexistro de solicitudes de reclamación e se habilita un servicio de transporte para a recollida de mobiliario e efectos danados. Quero agradecerlles o seu traballo e a súa boa disposición a todos os homes e mulleres das nosas localidades, aos traballadores do Concello, á Deputación Provincial e ao Concello de Verín, á Axencia Galega de Emerxencias, á Protección Civil, aos bombeiros, ao persoal do Distrito Forestal 14 e á Garda Civil, que levan traballando arreo dende o momento dos feitos e puxeron todos os medios para intentar paliar os danos na medida do posible e restituir a normalidade o que se poida canto antes. Eu penso que todos coincidimos na necesidade de reclamar
a declaración de zona de emerxencia para o municipio de Monterrey por todos os danos mencionados. E antes de entrar á parte dispositiva do